Hola, son Marta e hoxe vouvos ensinar a facer unha máscara de tea. Os materiais que necesitamos son unha tea de algodón, uns alfinetes, unha tiza para marcar, unha plantilla que as seguintes medidas, 21 por 19 cm, e nos laterais da tea facemos, tendo o borde tanto superior como inferior, uns piquiños a 5,5 cm. Unhas gomas, unhas tesoiras, unha prancha e unha máquina de coser. No seguinte paso, imos colocar a nosa plantilla sobre a tea e marcar ca tiza uns puntos. Unha vez marcados, repetimos o proceso outra vez para conseguir dúas teas da mesma medida. Unha vez que temos as dúas pezas de tea cortadas, dobrámolas á metade deste xeito e pranchamos. Repetimos o proceso na outra tea. Agora dobramos dende os puntos marcados ao centro e pranchamos. E repetimos ese proceso nas dúas teas. Agora que xa temos as teas marcadas, dámoslle a volta e por un dos lados dobramos aproximadamente un centímetro e marcamos ca prancha. E repetimos o proceso na outra tea. Agora cosemos a dobrez que temos marcada. Unha vez cosidas as teas, colocamos unhas gomas de 18 cm aproximadamente desta maneira. Colocamos a outra tea enriba e cosemos ao redor. Este é o resultado despois de cosela ao redor. O seguinte paso é quitarlle os alfinetes. Agora dámoslle a volta á nosa máscara. E planchámola. Na parte que quedou aberta, facemos unha marca a 5 cm do borde a ambos lados. Despois cosemos ao redor deixando un oco para meter o filtro. Agora metemos o filtro. Este filtro hai que cambiálo periódicamente e tamén lavar a máscara antes de utilizala de novo. Este é o resultado final. Espero que este vídeo vos sexa de utilidade. E xa sabedes, temos que utilizar máscaras.